Ben, imos meternos de cheo nisto. Unha cálida benvida a todo o mundo a esta increíble viaxe no tempo. Hoxe imos retroceder moitísimo, pero moito, moito antes de que existisen os videoxogos ou os coches e incluso moito antes de que existisen os libros. Preparémonos para a aventura, porque imos explorar a etapa máis misteriosa, increíble e fascinante de toda a historia da humanidade. A ver, para ir quentando motores, pensemos nun gran misterio. Imaginemos que somos unha equipa de detectives de élite. Como poderíamos saber o que facían, que comían ou como vivían as persoas que habitaron a Terra hai millóns de anos, se non deixaron ningunha soa palabra escrita? É dicir, non había diarios, nin xornais, nin libros de texto. Entón, como é posible saber algo sobre eles? Pois ben, esa é a gran pregunta que imos resolver hoxe nesta explicación. E a resposta, a gran clave de todo isto, chámase prehistoria. A prehistoria defínese como a etapa que vai dende a orixe dos primeiros seres humanos, hai máis ou menos 2,5 millóns de anos, ata a invención da escritura. É un período de tempo tan pero tan enorme que casi estoupa a cabeza só de imaginalo. Basicamente, todo o que pasou antes de que a alguén se lle ocurrese inventar as letras e as palabras escritas pertence a esta época increíble. Para non perdernos, este vai ser o noso mapa do tesouro para a aventura de hoxe. Primeiro, veremos o gran misterio prehistórico. Segundo, os detectives do pasado. Terceiro, viaxaremos ao Paleolítico. Cuarto, ao Neolítico. E quinto, á Idade dos Metais. Imos alá. Primeira parada. O gran misterio da prehistoria. Como dicíamos, a prehistoria non é só unha época calquera, é literalmente o período máis longo de toda a nosa historia. Comezou hai uns 2,5 millóns de anos co Paleolítico. Logo, damos un gran salto ao Neolítico, cara ao ano 8000 a.C. Despois, pasamos á Idade dos Metais no 5000 a.C. e finalmente a viaxe remata cando aparece a escritura no ano 3500 a.C. É unha viaxe alucinante. Pasamos á segunda parte. Os detectives do pasado, a fantástica ciencia da arqueoloxía. Os arqueólogos teñen o traballo máis emocionante do mundo. Son os nosos detectives e seguín 3 pasos fundamentais. Primeiro, escavan na terra con un cuidado extremo, como se fose de cristal. Segundo, clasifican todos os restos que atopan, por moi pequeniños que sexan. E terceiro, levan todo ao laboratorio para estudalo a fondo. É un traballo de formiguiña, pero grazas a isto, logran que obxectos antiquísimos nos conten os seus maiores segredos. E aquí entra unha palabra superimportante que hai que aprender: xacemento. Un xacemento é o lugar exacto onde se acumularon eses restos materiais do pasado ao longo do tempo. Pensemos nesto como unha cápsula do tempo soterrada xusto debaixo dos nosos pés. En estes xacementos onde os arqueólogos atopan as ferramentas, os osos e as pinturas que levaban miles e miles de anos escondidos esperando a ser descubertos. Terceira etapa da nosa viaxe, o Paleolítico, a era dos primeiros humanos. Esas siluetas escuras e misteriosas que os nosos devanceiros pintaban nas paredes das covas son como as fotografías do pasado. Nelas, vemos claramente a grupos de humanos cazando animais con arcos e flechas, e sabedes que? Esta é unha das probas máis directas que temos de como sobrevivían. Como non sabían escribir historias, pintábanas nas pedras para que nos as pudeísemos ler millóns de anos despois. Non é incríbel? Daquela, a vida era unha verdadeira odisea de supervivencia diaria. No Paleolítico eran nómades. Isto significa que nunca se quedaban quietos no mesmo sitio. Tiñan que viaxar constantemente buscando comida. Organizábanse en pequenas tribus, enfrentábanse a animais gigantescos como mamuts ou bisontes e recolían froutos silvestres. Cando querían dormir, refuxiábanse no fondo das covas ou facían pequenas cabañiñas con polas. Unha vida durísima, sí, pero demostra un moito enseño que tiñan. Avanzamos no tempo ata o punto 4, o Neolítico. O nacemento das aldeas e a agricultura. O Neolítico é unha revolución total, un auténtico xiro de 180 graus. Por qué? Pois porque é o comezo da agricultura e da gandaría. De súpeto, os humanos decátanse de que poden plantar as súas propias sementes e criar os seus propios animais. E grazas a isto, adeus a ser nómades e ter que camiñar sen parar. Por fin, puideron construir as primeiras aldeas de verdade e quedar a vivir no mesmo lugar de forma permanente. Foi un avance espectacular. E chegamos ao punto 5, a Idade dos Metais, o grandísimo salto tecnolóxico. Chegados a este punto, xa non estamos golpeando dúas pedras.
O enxeño humano explota e nacen os primeiros ferreiros. Descubrieron, casi por maxia, que se quentaban certas roxas no lume a unas temperaturas altísimas, derretíanse e saía metal líquido. Podían darlle calquiera forma, e cando arrefriaba, convertíase en algo moito máis duro ca pedra. Pasamos de vivir en covas a ser auténticos mestres do lume e da forxa. Claro que isto non se aprendeu nunha soa tarde. Foi un proceso paso a paso. Primeiro comezaron a xogar co cobre, que era un metal lixeiramente máis brando e doado de moldear. Despois descubriron a receita secreta. Se o mesturaban con estaño, creaban o bronce, que era moitísimo máis resistente. E xa na terceira fase lograron o máis difícil, dominar o ferro, un metal tan forte que cambiou para sempre o xeito de facer ferramentas. Imaginemos intentar cortar algo duro e resistente cunha pedra tallada a golpes. Un pesadero, non si? Pois agora pensemos no poder dunha espada ou un coitelo de metal brillante, co seu mango ben deseñado e un fío cortante de verdade. A precisión, a forza e a durabilidade desas novas ferramentas metálicas non tiñan punto de comparación. Supuxo unha vantaxe tremenda para o seu día a día. O que hai que ter claro é o enorme salto que deron. Foi como pasar de ir en bicicleta a viaxar nun foguete espacial. Antes dos metais, a xente tiña que arranxarse con pedras, osos ou simples paus. Pero cando chegou a idade dos metais, vaya cambio. Comenzaron a fabricar espadas, xollas superdetalladas e ferramentas complexas para construir ou cultivar mellor. A sociedade volveuse moito máis avanzada. E ollo, que non todo era facer espadas para pelexar. A creatividade non tiña límites. Con eses novos metais descubertos, inventaron 1000 cousas útiles. Fixeron ferramentas mellores para traballar o campo, xollas e anéis chulísimos para presumir, vasillas resistentes para cociñar, e sí, tamén cascos e armaduras de ferro. A forma de vivir xa comenzaba a parecerse un pouquiño máis a das civilizacións que virían despois. Se botamos a vista atrás e vemos todo este camiño percorrido, é simplemente xenial. Empezamos hai 2,5 millóns de anos cos nosos primeiros devanceiros usando pedriñas e pintando nas covas durante o Paleolítico. Logo descubrimos como sementar e formamos aldeas no Neolítico. E para rematar o combo, dominamos o lume e os metais na idade dos metais. Menuda evolución. E como remata todo este gran misterio? Pois remata exactamente de súbito no ano 3500 a.C. Por qué? Porque alguén inventa a escritura. A partir dese preciso instante, as persoas comenzan a deixar documentos escritos. Xa non temos que xogar a ser adiviños cos seus osos ou vasillas rotas. Agora poden contarnos coas súas propias palabras o que pensan e como viven. Aí pésase a prehistoria e empeza, por fin, a historia. E para despedir esta aventura, deixa unha pequena gran pregunta no aire. Xa vimos como anacos de cobre ou de buxos nunha cova revelaron segredos de hai millóns de anos. Pensemos nisto. Se dentro de 10.000 anos, uns arqueólogos do futuro escavasen onde agora está o noso pobo ou a nosa cidade, que obxeto noso, de todos os días, atoparían soterrado? Un móvil? Unha consola? Quizáis un garfo de plástico? E, sobre todo, que pensarían de nós al velo? Hai que manter sempre viva esa faísca de detective. Grazas por acompañarme nesta viaxe e ata a próxima aventura.